Estamos tendo hoxe unha xornada de traballo sobre o financiamento local, unha xornada na que estamos constatando o inxusto do sistema de financiamento local dos concellos do noso país, que reciben de media un 30% menos que a media estatal. Non se teñen en conta no sistema de financiamento local criterios básicos para os concellos galegos como son o número de núcleos de poboación, a súa dispersión ou a idade da poboación, e polo tanto eso despois repercute negativamente nos ingresos e finalmente dá lugar a que teñamos menos ingresos, o sea, señamos a comunidade autónoma que por número de concellos temos os ingresos máis baixos e de gasto por habitante por concello. Isto para nós é absolutamente injusto, produce unhas inequidades que dan lugar a que os concellos non podan prestar servicios aos que están obligados polas competencias que teñen. Non prestar servicios produce pérdida de oportunidades e pérdida de expectativas e, polo tanto, abandono da poboación deses concellos. Necesitamos reverter esta situación. E para iso, durante o día de hoxe, acadamos tres conclusións. A primeira delas, a nivel de Estado, modificar o sistema de participación nos ingresos estatais tendo en conta eses tres criterios. En primeiro lugar, dispersión dos núcleos, en segundo lugar, número de núcleos e en terceiro lugar, idade media da poboación de cada concello. En segundo lugar, a nivel de diputacións provinciais, a súa supresión directamente, porque son entes que non achegan nada en positivo ao sistema de financiamento dos concellos. E en terceiro lugar, en materia autonómica, a adquisición das plenas competencias para poder desenvolver unha lei galega de facendas locais que, entre outras cousas, permita obter máis recursos e, ademais, reforzar o Fondo de Cooperación Local para que se deixe de caciquear políticamente con subvencións que agora mesmo se dan aos concellos amigos e que se distribuan a todos con criterios de equidade. E un tratamento a maiores e diferenciado merecen as áreas metropolitanas do noso país para que podan desenvolver aquelas funcións que nunha escala supramunicipal é necesario desenvolver, como é o caso da mobilidade, a xestión das augas, a auga potable, a xeración de oportunidades de emprego, etc. Niso é no que hoxe estamos traballando. Isto incorporemos un documento que servirá no banco de ideas para presentarnos ás eleccións municipais, tendo moi claro tamén que tipo de financiamento queremos para os concellos que queremos gobernar. En definitiva, para unha situación, para poder dispensar aquelas ofertas electorais que facemos en clave de xustiza social. Non están presentes nestas xornadas representantes de tres dos concellos importantes gobernadas agora mesmo polas mareas. Non sei un pouco como valorais isto lle resta repercusión tamén o que... Sí, estaba prevista inicialmente a presencia, entre outras, da compañeira Eugenia Vieito de Marea Atlántica, que finalmente non pude vir por ter outro compromiso do Concello, por ter un DILLOTI, que, como saben, é un sistema de rendición de contas que temos nos concellos onde gobernamos e nos presentamos diante da cidadanía para explicar o que facemos. Como non podía estar nos dous sitios en tempo, ao final tuvo que declinar de vir aquí, pero presentará por escrito as súas conclusións. Digo isto tamén, e falo concretamente de Eugenia, porque hoxe non temos aquí alcaldes e alcaldesas, non. Temos a concelleiros ou concelleiras de Facenda, non? E, por tanto, esa é a única razón pola que Marea Atlántica non está hoxe presente neste foro. Este sábado a Nova decide como concurrirá as eleccións xerais, Revita, coalición con Esquerda Unida, Podemos, etc. Decida o que decida, en Marea estaría disposta a explorar vías, por exemplo, para chegar a algún tipo de pacto con outras forzas nacionalistas daqui de Galicia. Digo porque o BNG sí que deixou as portas abertas a falar e dialogar con, según Diana Pontón, forzas que teñen o seu núcleo, o seu interés aquí en Galicia. A nosa colaboración con outras forzas políticas distintas do espacio político de Marea xa está feito no Senado. Fomos a primeira forza política que dixemos moi claramente que queríamos constituir unha... Para o Congreso? A nosa previsión é para o Senado polo sistema electoral que hai no Senado. O sistema electoral do Senado é un sistema maioritario que prima as maiorías en que sexan maiorías minoritarias en detrimento de minorías que poden ser moi numerosas. Nós estamos convencidos de que as ideas democráticas, as ideas sociais e as ideas galeguistas son maioritarias nas forzas políticas galegas. E, por lo tanto, é unha pena que perdemos unha oportunidade de representación no Senado por ir separados. E eu lle pregunto ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego: están dispostos a regalarlle 12 senadores ao Partido Popular? Eso que estamos plantexando, unha grande plataforma democrática progresista galega, que ten que ser necesariamente a tres, con todas as forzas políticas que reúnen esa condición. Nós non queremos practicar políticas que segreguen aqueles se teñen o centro aquí ou alá. Nós temos claro que tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego son
espacios aliados no ámbito democrático, no ámbito do progreso social e no ámbito da defensa do autogoberno. E dicimos isto por unha razón, porque o Partido Popular, a semana pasada, no pleno do Parlamento Galego, se posicionou en contra destes tres principios para salvaguardar as súas alianzas con Vox. De tal maneira que en Galicia hai dous bloques, un bloque conservador reaccionario, que representa o Partido Popular e os seus aliados ultradereitosos, e un bloque de progreso. Ese bloque de progreso galeguista é mayoritario e en Marea fai un chamamento desde a cordialidade, en pé de igualdade, a Partido Socialista e a Bloque Nacionalista Galego para que no Senado, que é onde se penaliza dunha forma clara por o sistema mayoritario, ese sistema de concorrencia separada, podamos sumar forzas. Estou seguro de que sería unha boa oportunidade para Galicia ter unha sorte de entesa de progreso, como a que houve no seu momento en Cataluña, ou como a plataforma que acaban de constituir neste momento en Valencia, Compromiso e o Partido Socialista. Eu lle pregunto a Gonzalo Caballero, señor Caballero, compañero Gonzalo Caballero, que dificultade hai en que nos entendamos na defensa do autogoberno, na defensa do progreso social e na defensa da igualdade das mulleres e homes? Estamos plantexando iso fronte a forzas políticas que nos negan todo iso. E unha advertencia, se deixamos pasar esta oportunidade, veremos seguramente que estamos regalando 12 senadores ao Partido Popular que non se merecen porque non son mayoritarios en Galicia. As ideas reaccionarias non son mayoritarias en Galicia e vamos a un escenario onde o Partido Popular, preso da extrema dereita, se está radicalizando e xa veremos, se tuvesen oportunidade de gobernar, se non derrogaban a lei de igualdade entre mulleres e homes tal e como pide Vox, que, como acabamos de ver onte tamén no Parlamento andaluz, acaban de reclamar unha purga ideolóxica de todo aquel funcionariado que está traballando pola igualdade entre mulleres e homes. A que clase de escenario nos diriximos? Nos decimos moi claro, queremos un escenario democrático de progreso e de defensa do autogoberno. E nesa clave temos que entendernos. Onte o diputado Marcos Cal preguntaba que por que se encabezaban na fórmula de partido instrumental cando foi un modelo que cosechou menos de 100.000 votos que en Marea como coalición nas eleccións de 2015. A aposta polo partido instrumental é unha aposta ética, unha aposta democrática. E todos aqueles que falan do 15M deben de ter en conta que nos dixemos que había que superar as dinámicas de partidos para espacios cidadanistas. Os partidos teñan que contribuir, pero os protagonistas eran os cidadáns. Por iso, nós creamos un espacio a imitación, a imaxe e semellanza das mareas municipais onde todo o mundo podía participar con independencia de se estaba inscrito ou non en ningún partido. Ademais, foi un vector esencial do 15M as primarias abertas a toda a cidadanía. A proposta alternativa que temos a que formula en Marea é unha proposta que non garante nin primarias nin acceso da cidadanía a esas primarias. E nós queremos portas abertas, queremos integrar a todo o mundo. A fórmula máis integradora é a que ofrece en Marea. E, por lo tanto, estamos seguros de que non solamente a hora de elaborar as listas, sino a hora de merecer confianza electoral, toda esa xente que no seu momento se sentiu referenciada no 15M porque postulaba a ética, a participación cidadá e as primarias abertas á cidadanía, verán respaldado o seu proxecto no proxecto político de Marea, onde colle todo o mundo, onde collen tamén os compañeros e compañeras de Podemos, que, como vostedes saben, están integrados neste momento na dirección de Marea. E que elixo que a dirección de Marea convertirase simplemente en capítulo textual nunha ferramenta de billares e os seus afíns, que non teñen o En Marea é o que din os seus feitos, non o que din terceiros que os califiquen. Vai chamar a dirección da Nova para saber o resultado desta coordinadora ou esperará que chamen eles ou a coñecelo polos medios de comunicación? Oxe, o Twitter é unha ferramenta fantástica, pero en todo caso, cos compañeros e compañeras da Nova temos un contacto fluido, por lo tanto, supoño que coñeceremos de primeira mão cal é o resultado dese conclave. Eu desexo que seña un resultado coherente cos principios fundacionais que Xosé Manuel Beiras lanzou no momento de constituir no seu momento AGE como inicio dun camiño. E o mesmo dixo, Beiras dixo, isto é o inicio do camiño, temos que camiñar cara a un espacio republicano e cidadán onde os partidos señan simples motores auxiliares e os protagonistas señan a cidadanía. Oxe, a cidadanía é protagonista do espacio político de Marea porque cada persona vale un voto con independencia que señan afiliados a algún partido ou non.
e ese era o horizonte político, creo que enxergaba o propio Beiras nesa idea do proxecto común da nación galega, un proxecto integrador, inclusivo, mestizo, que hoxe representamos, hoxe todo o mundo, incluso aqueles que non están de acordo ca maioría que neste momento sustenta en Marea, teñen cabida, teñen sitios onde falar, onde expresarse, sitios onde decidir, e iso é o que engrandece este espacio e isto que lle dota este espacio de futuro. Volvendo sobre a pregunta de antes, descarta esas conversas, por exemplo, co BNG para o Congreso, simplemente se utilizaría esa fórmula para o Senado, ou para asegurarse maior forza tamén no Congreso, estarían dispostos a explorar esa vía? A vía que nos lanzamos é a vía que nos parece que debe nestes momentos merecer toda a atención, porque é unha vía amplia, xenerosa e unha vía que foi explorada con éxito xa noutras latitudes do Estado e nunha idea amplia de cooperación. A alternativa á dereita, en Galicia, e nos dixémolo sin medo ningún no debate sobre o Estado da Nación este ano e ano pasado, ten que ser unha alternativa plural e cooperativa, porque plural e cooperativa é esa sociedade. E, por lo tanto, tamén plural e cooperativo significa incluir o espacio do Partido Socialista nese gran acordo para o goberno, da mesma maneira que o ano que ven, nunha previsión dun escenario de non maiorías absolutas, nós, aínda que teñemos un respaldo social mayoritario como forza política, buscaremos acordos igualmente tanto co PSOE como co BNG para buscar unha maioría moi estable e moi mayoritaria. Nós non queremos deixar a ninguén fora que comparta as ideas básicas de democracia, dereitos sociais e defensa do autogoberno. Nós non queremos deixar a ninguén fora, por iso pensamos que esa alternativa debe ser amplia.